Os emigrantes retornados levan dende o ano 2013 na rúa reclamando xustiza e igualdade fiscal. Agora comezan a ver a luz ao final do túnel, segundo din, grazas ao pacto acadado entre o BNG e o Partido Socialista para a investidura de Pedro Sánchez. Trasladan un recoñecemento especial ao traballo desenvolto por Néstor Rego, o único deputado do BNG en Madrid. Para nós foi un motivo de satisfacción enorme, porque despois de 6 anos por fin atopámonos con un valente, un só valente de todos os diputados cantos hai nese Congreso, que foi capaz de poñer en riba da mesa o noso problema, como nós estivemos a solicitar e a loitar durante tantos anos, non? Celebran que despois de moitos anos a intención de dar solución ao seu problema quedase reflectido por escrito. Estamos moi contentos e moi felices porque non é un acordo verbal ou un acordo entre partidos políticos, non é nada deso, é un acordo asinado polos dous partidos políticos e polos seus responsables. Confían en que se cumpran os prazos establecidos e que a resolución do problema chegue neste 2020. Advirten que seguirán na rúa cada mes protestando polos seus dereitos. Así o trasladaron xa o deputado do Bloque no Congreso. Nos entendemos, e o dixemos cara a cara, que nós íamos a estar expectantes, íamos a estar atentos, moi atentos ao que ia sucedendo, e vamos a ter conta de que ese acordo se leve a cabo e, ademais, que chega po porto, claro que sí. Din que o tempo lles veu dar a razón e, ao contrario do que aseguraba o PP, isto si tiña solución porque era un problema político. De momento, hoxe volveron concentrarse diante de Facenda en Vilagarcía. Agardan que a desta mañá sexa unha das últimas veces que teñan que manifestarse.